Son imaxes das cámaras térmicas da Unidade Militar de Emerxencias loitando esta noite contra o incendio de Pantón. O lume afecta tamén xa o Concello de Sober. Segundo o último informe de situación, as lapas levan arrasadas 1.400 hectáreas. Ademais, segue activo o incendio do Concello Ourensán do Bolo, con 240 hectáreas queimadas. E de madrugada empezou outro lume na Fonsagrada, unha afectación polo momento dunhas 20 hectáreas. E a policía, entrando nun dos domicilios rexistrados na Operación Roble, desartellaron unha organización que distribuía cocaína por toda a provincia da Coruña dende Arteixo. Hai 6 persoas detidas. A Estrada segue sendo fonte de noticias dramáticas. Esta noite morreu unha muller nun accidente de tráfico en Arteixo. Tiña 30 anos. A veciñanza do lugar leva tempo denunciando a perigosidade dese treito. Que tal? Boas tardes. Seguimos moi pendentes da evolución dos incendios. O máis grave é o que afecta ao Concello de Pantón e que xa se estende o de Sober. Os últimos datos indican que segue activo en situación 2 pola súa proximidade á aldea de Lornís. A veciñanza dos lugares de Cibrisqueiros, Frontón, Budián e Souto xa puideron volver ás súas casas. Ten a última hora Demetrio Morenza. Sí, continúan a traballar agora mesmo os equipos de extincións contra o lume, os helicópteros que non paran agora mesmo para intentar apagar esas lapas. Un lume que agora mesmo preocupa precisamente na zona baixa do río, porque é aí onde non se pode ter acceso por terra. Unha situación moi complicada que se viviu nas últimas horas, que obrigou, como decíades agora mesmo, a desaloxar varios núcleos poboacionais. Todas esas persoas xa poideron volver ás súas casas ou poden facer tamén ao longo destas próximas horas. Activa, de momento, mantense ese nivel 2 por esa perigosidade e o tempo, que de momento non dá tregua. Choveu algo moi miudiño, pero non serviu absolutamente para nada, así que os traballos para a extinción van continuar aínda varios días. De momento, contabilizada, segundo a Consellería, 1.400 hectáreas arrasadas por este lume. Neste momento síguese a traballar perimetrando no incendio, un incendio moi complicado e nunhas zonas de moi difícil acceso. Traballaron toda a noite os medios, especialmente os bulldozer e tamén, por suposto, o bombeiro, SUME e todo o persoal do servicio de incendios que está na zona, intentando perimetralo para intentar controlalo o máis axiña posible. Non ten nada que ver a situación que temos hoxe coa que tiñamos onte á noite, pero así é todo, aínda hai puntos onde hai complexidade. Hai outro incendio activo, empezou onte a noite sobre as 2:30 da mañá no Concello lugués da Fonsagrada. O lume afectou polo momento unha vintena de hectáreas do Monte de Reboira, na parroquia do Trobo. No lugar traballan 3 axentes medioambientais, 6 brigadas de reforzo e 6 motobombas, ademais da Brif de Tineo. Imos con outros asuntos. Unha muller faleceu esta madrugada nun accidente de tráfico en Arteixo. O sinistro sucedeu pouco antes das 6 da mañá na estrada AC 415, no lugar da Pastoriza. A condutora perdeu o control do coche nesta curva e impactou contra un alpendre situado á beira da estrada. A falecida, duns 30 anos, residía en Meicende, a poucos kilómetros do lugar do accidente. A veciñanza da Pastoriza leva tempo denunciando a perigosidade deste treito, onde, segundo din, é habitual que os vehículos se vayan fora da vía, aínda que nunca se producira un accidente tan grave como desta madrugada. En Sada buscan dende onte este home, chámase Celso Pérez Regueiro. Ten 73 anos e vírono por última vez onte pola tarde na zona do Tarabelo. Vestía pantalón vaqueiro e camisa a rayas. A Garda Civil activou un operativo na súa procura. A policía desartellou unha organización criminal dedicada á distribución de cocaína na provincia da Coruña e que tiña a súa base en Arteixo. Dende este municipio, a droga distribuíase a outras localidades da provincia. Os axentes incautáronse de case 6 kilos de cocaína, así como de numerosas doses preparadas para vender, utensilios para cortar a droga e dispositivos electrónicos. Tamén requisaron 80.000 euros en efectivo e boletos de apostas para banquear o capital. Hai 6 persoas detidas entre Arteixo e Fisterra. En Betanzos, a única parada de taxis da localidade leva 2 meses sen teléfono. Isto supón un problema para os taxistas que traballan de xeito independente e tamén para quen usa este servizo que ten que recorrer a outros métodos para solicitar un taxi.
Sen teléfono desde o pasado 24 de xullo. Así están na única parada de taxis que hai en Betanzos. O terminal estaba guardado nesta caixa metálica da que só os profesionais teñen a chave, porén quen o roubou conseguiu abrila e levalo. Porque suena aquí, no hai un taxi, lo oyen sonar y lo rompen. O tiran del cable. Este cable les dije que lo pusieran tapado, a tiras del cable está roto. Mira, está roto. Unha situación que dificulta o traballo dos taxistas que operan de xeito independente. Os que o fan baixo o servizo de emisoras como Radio Taxi Betanzos, Radio Taxi Coruña ou Teletaxi, a falta dese teléfono non os amola tanto. A nos afecta algo menos porque, bueno, nos traballamos con emisoras, entonces, bueno, os usuarios, no, claro, si queren chamar a parada, pues no. Non hai taxis, bueno, ainda que os haya, non os hai. Y el que tenga una urgencia, como no conozca los móviles de un taxista, no puede llamar. Y aparte es el único teléfono público que hay aquí. ¿Sabes? Los otros son todo es privatizar el servicio. ¿Sabes? Allá está el único teléfono que hay. Los otros son todos como si yo digo que mi teléfono es el teléfono de la parada. Tamén os usuarios están irritados. O que non é normal é que unha parada de taxis tea 2 meses sin teléfono. Porque generalmente se llama para que te vengan a buscar ou a recoger. Se non temos que vir aquí a buscar o taxi. E os que estamos mal... Bueno, a xente maior é os que non son maiores. Se alguén necesita o servicio, lógicamente, tería que ter un acceso, digamos, rápido, non? Hai que poñer outro. Non hai outra. En esas está o Concello que asegura que nos últimos 3 anos xa roubaron da parada 5 teléfonos. Na cidade de Ourense, o cambio nas liñas dos autobuses ten a veciñanza desconcertada. O número de liñas reduciuse a metade e cada unha delas realiza percorridos máis longos, o que acaba ocasionando menores frecuencias. Os principais afectados son os usuarios e usuarias de varias parroquias do rural, pero os que estas modificacións non son operativas. O primeiro día do novo mapa dos autobuses urbanos de Ourense colleu a moitos dos usuarios habituais co pé cambiado. Pero despois dice que vai para o pabellón. Vai ao pabellón. Nas parroquias de Beiro, Castro de Beiro, Palmés e Vilar das Tres presentaron máis dun milleiro de sinaturas contra os cambios nas liñas. Pero esto aquí non pode ser esta parada, entonces lo que están por aí, por el centro. Queixanse de que os afastan do centro da cidade e de que os estudantes non chegan a tempo ás clases. Íamos un autobús á mañá mesmo para baixaren os rapaces ás 8 menos cuarto, que chegaban aos colegios tranquilamente, e claro, agora salindo ás 8 de Palmés, os rapaciños non teñen, hai que baixalos aos pais, hai que baixalos ao colegio. Apártalos da Plaza de Abastos, apártalos do Concello, que hai xente que vai facer moitas xestións da Diputación, bueno, en fin, en teoría, pois do centro. Rairo, Cudeiro e Seixalvo son outras das localidades da periferia que amosaron o seu malestar co novo deseño de rutas. Mal porque antes viñan cada cuarto de hora e agora cada media. Non é normal que vayamos para atrás. Lamentan que se poña en práctica xusto coincidindo co inicio do curso escolar e a volta ás rutinas. Facer estes experimentos xusto agora, co curso empezado e con, pois, bueno, a xente estaba agobiada. Onte a cantidad de chamadas que recibíamos na asociación para que, e iso que mandamos, un horario detallado especial feito por nós. O novo mapa pasa de 33 a 16 liñas, pero con percorridos máis longos e frecuencias que oscilan entre os 30 e os 90 minutos. Durante toda a semana, o Concello e a empresa concesionaria instalarán unha carpa itinerante para informar aos veciños. Vou informarme aquí porque non tiña moita información, entón pedinlle isto onde veñen todas as liñas para poder ver en que línea me vou mover. Nesta primeira semana, que coincide coa Semana Europea da Mobilidade, os autobuses son gratuitos para todos os usuarios. Foi un dos primeiros festexos gastronómicos de Galicia e esta fin de semana celebra a súa edición número 43. Falamos da Festa da Pataca de Coristanco, que lle rende tributo a este produto que, como din os organizadores, é para a localidade símbolo de esforzo, de identidade e de orgullo colectivo. E iso notase no ambiente da festa. Paula Cantelar.
Que tal? Pois nestes momentos estáse inaugurando precisamente esta Festa da Pataca na súa edición número 43, pero aquí xa podedes ver que hai quen ten xa a mesa preparada, está a prato posto. Esta mañá desenvolveuse o primeiro encontro de produtores de pataca onde se xuntaron, por certo, varios agricultores de toda España para falar e formarse en aspectos técnicos deste tubérculo. Pero xa agora comezou esa parte máis de ocio e de gastronomía, onde turistas e visitantes desfrutan de todos estes postos gastronómicos onde podemos atopar un pouquiño de todo: crema de pataca con pulpo, cachelo con orella e mesmo empanada de pataca. Xa pola tarde haberá xogos infantís, unha xincana, tamén un concurso, pero todo isto se o tempo o permite, xa que esta mañá estaba moi anubrado, ainda que agora o día levantou un pouquiño. E para mañá deixan o seu prato forte de cada edición, que é ese concurso de tractores engalanados. Gastronomía e tradición xúntanse na Festa da Pataca que se celebra en Coristanco desde 1980 para dar a coñecer un produto de calidade excepcional que se comercializa con indicación xeográfica protexida Pataca de Galicia. A colleita nas dúas zonas principais de produción prolongarase ata o mes de outubro. Este ano vamos un pouco tarde porque a sementeira tamén se fixo con un pouco de retraso debido ás chuvias de primavera, e entón a recolleita pois tamén vai a prolongarse un pouco ao longo do outono, non? Agora mesmo pois pode haber na zona de Bergantiños un 30% recollido, na zona da Limia pois podemos estar falando dun 10%. Din que a produción será menor que outros anos e con calibres máis pequenos, pero de calidade excelente. Este ano o que pasou foi que na época, en julio e agosto, casi non choviu. Todas as plantas necesitan auga. Tiña humedade acumulada na terra, pero houve moito vento de nordés, que iso tamén secou bastante a terra. Entón as plantas, ao non ter tanta auga, pois non medraron o que deberían medrar, e non fixeron os kilos, realmente en número está ben, pero non fixeron os kilos que tiñan que ter. Entón a produción é máis pequena. En contraprestación, pois a ventaxa que ten é que como ten menos auga, ten máis almidón, en proporción ten máis almidón, entón a calidade é espectacular. A da Pataca de Coristanco é unha das festas gastronómicas pioneiras de Galicia. Entre o máis chamativo, as figuras construídas con patacas. Hai catas e concursos gastronómicos. É un viño boísimo, imos probar a degustación, sí, de todo. Xa vimos os carteles e ten que estar todo, vamos, increíble. A mí me encanta, como es de gratis, mejor todavía. Ves, mira, nós aí, facendo a muñeca, ves, estábamos aí, sí, xuntámonos unha pandilla, fixemos aí unha muller, todo de periódicos, Tamén están programados concertos e este sábado pola noite unha sardiñada. O domingo, concentración e desfile de tractores engalanados para unha ocasión tan especial. E retomamos neste punto a información dos lumes. Como xa lles contábamos, hai 3 incendios activos en Pantón, na Fonsagrada, e estábamos pendentes do Dobolo. Segundo os últimos datos ofrecidos pola Consellería do Medio Rural, as lapas afectan unha superficie de 240 hectáreas. A situación dúas de emerxencia pola proximidade das vivendas volveuse a activar na tarde do venres debido ao empeoramento das condicións meteorolóxicas. Esta mañá levantouse o confinamento dos núcleos de Lentellais, Santa Cruz e O Bolo. Entre os medios despregados nos labores de extinción hai 11 avións, 6 helicópteros e 24 motobombas. Ayer foi todo moi temeroso, porque empezounos a rodar o fuego, empezou por aquí todo, estas casas de aquí, mira, e logo xa viña outro por de Lentellais, por aquí xa por a parte de arriba, e todo, bueno, foi momento de moita angustia. Sí, ¿no? Moita angustia. Ya llovió algo esta mañana y que está la cosa más tranquila. Porque onte foi preocupante. Sí, subían la llama muy alta, iba derecho para el concello. Entonces pues quedamos un poco inquietos, pero se ve que en medio hay aviones esta mañana, hay algún motobomba, ya no había casi nada. A Confraría de Cangas está repoboando con 16.000 crías de ourizo o seu litoral. Apostan por este produto cada vez máis demandado e cotizado nos mercados. Eduardo e Orlando poñen o traxe de mergullador para sair ao mar. Pero hoxe non toca pescar, senón sementar os fondos con milleiros de crías de ourizo. Co objetivo de axudarlle o recurso a que haya máis material para que crezca e que isto sea sostenible no tempo. Despois dunha primeira xornada a pé no banco de Masó, agora completan a repoboación dende o mar, na zona dos Castros, entre Nerga e Limens. Vestido e botas nunha caixa e viras a caixa non caen.
O sea, tens que primeiro soltalos con moito cuidado, non arañalos e así, porque se o arañas, despois os depredadores sempre poden atacarlle. Hai que intentar facelo con amor. A semente de ourizo, duns 2 centímetros, procede dunha batea de preengorde, onde se alimentou a base de algas, o seu menú favorito. Agora toca que as crías se defendan soas no medio natural. Nos fondos mariños, os mergulladores buscan os mellores acubillos para depositar as crías de ourizo, lugares con moito alimento e libres de depredadores, de xeito que estes pequenos ourizos poidan seguir engordando ata transformarse en exemplares adultos. Terán que pasar 5 anos para ver se a sementeira dá os seus froitos. Ese é o tempo que tardan os ourizos en acadar o tamaño comercial, de 5,5 centímetros. Un tempo longo de espera que compensa, din, cos prezos que acada este manxar nas lonxas, a uns 16 euros o quilo. Sí, é un recurso que está collendo precio últimamente, porque cada vez tamén hai menos, entón o precio, ao haber menos recurso, evidentemente o precio sube. Sí, págase ben. Ten un defecto, que tens que traballar en inverno onde o mar é bravo como un demonio. As augas doces, os depredadores ou a sobreexplotación ameazan o ourizo. Reducir cotas e días de extracción e este proxecto piloto de sementeira son algunhas das medidas que a Confraría de Cangas está a adoptar para preservar o seu futuro. Precisamente a preocupación polo estado dos fondos mariños da ría de Aldán foi o que levou a Confraría e a plataforma Augas Limpas a mergullarse para comprobarlo in situ e atoparon de todo, dende plásticos e residuos sanitarios ata alfombras. Atribúeno ás embarcacións de recreo que fondean ali e que no verán chegan a ser como mínimo o triplo do habitual. Semella un paraíso e aínda podería selo máis. Hoxe unha dúcia de barcos ancoran nesta praia de Arneles en Aldán, pero nos días fortes do verán poden ser 70 ou 90. As áncoras danan os fondos e a aglomeración de iates e turistas podería ser a razón de todo o lixo que atoparon os mergulladores a pasada fin de semana nestes fondos. Fin de semana foron chavales que son daqui, un mariscador que está aí, e varios buzos a mirar o que había no fondo e toparon o que se esperaba, o sea, botellas, o sea, a basura que se usa nunha casa. Tamén están preocupados porque os barcos non teñen facilidade para baleirar as augas grises e son demasiados. E a única forma de protegelos é que metan a zona que a cataloguen como dunha sensibilidade máis específica. Mira, ahora hai barcos do marisqueo traballando. No verano non poden vir, é inasumible. O sea, hasta a pesca se nos perjudica a nosa labor diaria. Apostan porque se limite a 30 o número de barcos de recreo e que se use un sistema de mortos como en CIES para que as áncoras non arrasen co fondo. A presencia de embarcacións de recreo nun número desproporcionado é outra temática que nos suxeriron asociacións veciñais de Aldán Oío e por eso a estamos abordando. Augas Limpas tamén loita porque esta zona conserve a calidade das súas augas, xa que os moluscos deste lugar poden comerse sen depuración. Tamén queren que se replante a zoostera, unha alga esencial para o medio, e que se coide como se fai coa Posidonia en Baleares. Entre as leiras de patacas da Limia resiste unha antiga pista de aviación concibida na década dos 90 como aeródromo local. Anos despois do fracaso deste proxecto, intentaron recuperala como base para drons, pero sen éxito. E hoxe, ante a mirada penada da veciñanza, as instalacións pérdense entre a maleza. 32 anos pasaron xa desde o voo inaugural no aeródromo de Trasmiras, un voo accidentado que deixou o daquel alcalde ferido. Eu ali non estaba, pero contaron que tiveron que pasaran a pista por outro lado. Aínda houbo máis voos antes da traxedia que puxo fin ao experimento. O piloto faleceu e a pista entrou en desuso ata quedar abandonada. Eu que sei, tería 15 anos. Cando a fixeron, e funcionaba moi ben, pero despois houve un accidente. Agora non xa hai tempo que non ven as avionetas aí. Desde que se matou aquilo non... Nas décadas seguintes houbo máis intentos de relanzamento das instalacións como unha base pioneira para avións non tripulados, cando a tecnoloxía dos drons era unha prometedora novidade, pero tamén quedou en nada. Daquelas o que se falaba eran de 3,5 km de pista,
as limitacións que temos aquí por os núcleos e demais non era viable. Daquelas tuvo máis suerte Rozas, pois hoxe Rozas ten o polígono que ten. Os terreos foran cedidos polos veciños de Vilaseca, a aldea onde se fixeron as obras. A cambio, construíronlles unhas piscinas e unha área recreativa aínda en uso. Pero os veciños lamentan o estado de abandono da pista que tanto os fixo soñar. Marcharon daqui e deixaronse aquí sin campo de aviación, que teamos aquí para poder ir a trobar eso a calquera sitio. Ou podíamos ir a Madrid nos avionetos. Se queren facer algo, iso ben feito sería. Se servira para algo, pois, por que non? Os hangares son o único que segue en uso como almacén municipal e para as motobombas de extinción de incendios. Lugo prepara xa a festa do San Froilán. Este ano haberá que afrouxar máis a carteira se un quere desfrutar de algúns produtos típicos destes festexos. Tanto o polvo como os churros soben de prezo. Nuns días, a churrería ambulante de Pepe trasladarase ao recinto feiral. A súa familia leva desde 1920 no negocio e o San Froilán é das mellores festas. Pero o clásico de sempre, o clásico é así, sí. O San Froilán fanse moitas cartas, fanse. Os churros, xunto co polvo, son un emblema das festas e este ano pagaremos un pouco máis por ambos os dous manxares. Todo está caro, entonces é comprensible que teñen que subir un pouquiño. Non teñen máis remedio. E despois as cuotas que pagan por os puestos tamén son elevadísimas, entón teñen que subir. Paga sempre lle parece moito. Polo que dicen que lles cobran polos puestos, teñen que cobrar, claro, teñen que subir. Hai moito que estirar, miña filla, o chicle non dá para máis, tampouco. A suba será d'€1 e na rúa teñeno claro. Non importa, os pago igual. Non vos perdo nin loca. Pois é típica de San Froilán, entón se suben, pois a xente vai no supermercado igual, por un poquinho máis. Os churros tamén hai que comelos, hombre. Eses casi con azucariño e todo eso están buenísimos, hai que comerlos, claro que sí. Pero bueno, el pulpo me gusta y los churros tamén. Y tamén los probaré. Os churreiros din que levan 5 anos cos prezos conxelados. Subiulles moito a materia prima e o papel das bolsas onde serven os churros. Todo en general, e os sueldos que claro, é lógico, hai que dar iso que merecen. Entonces eso é o que máis sube, pero despois o material tamén sube, todo o papel, unha barbaridade. Os donos destes negocios tamén chegaron a un acordo para compartir espazo no feiral e para pagar un prezo razoable pola parcela. Renunciaron á adxudicación inicial por máis de 40.000 euros e agora cada posto desembolsará pouco máis de 7.000. Precisamente, falar de San Froilán é tamén falar de polvo, e para que ninguén se vexa obrigado a perder esta tradición por causa de forza maior, o Día do Patrón, as cociñas do Hospital de Lugo van ofrecer de menú aos pacientes a súa boa ración de polvo con cachelos. San Froilán sin pulpo podría ser, hombre, yo creo que perdería mucho, ¿no? Sería algo diferente a lo que estamos acostumbrados y con lo que tanto disfrutamos en familia y con los amigos. O polvo é fundamental, é o principal do San Froilán. El pulpo de Lugo é mundial. En San Froilán hai que comer el pulpo. Ya se come durante todo o año, imagínate en fiestas. En Lugo o teñen claro, tanto que ata o Hospital Lucus Augusti vai dar de menú aos pacientes polvo a feira o día de San Froilán, como xa veña facendo nos últimos anos. É unha sorpresa, chegas ali e levantan e ven, coño, pulpo a feira. Pimentón, sal, aceite, vamos, o tradicional, e coa súa pataquiña, tamén con unha gotiña de aceite, para que mollen ali tamén o pan. É moi ben aceptado. Po día seguinte, en algunha ocasión, baixannos tarjetas escritas felicitándonos. Tiven que estar en 2 ocasións e a verdade sempre me pareceu moi boa a comida de Ula. Un detalle que pode mesmo ser terapéutico. Es gratificante y es parte de la recuperación del paciente. Muy agradable, tanto por parte de Ula como por os enfermos, evidentemente. A ver, que teñas que pasar eses días, uns días destacados para a xente de Lugo, encima metida no hospital, pois o mesmo que pasan o Nadal, que na noite boa e o día 25 tamén teñen menú especial, pois a mí pareceme ben que teñan un detalle, se se pode, claro. Pois pareceme estupendamente, moi boa idea. A cousa non para aí, polvo día 5 e cocido pro 12. Un cocido completo con lacón, con cacheira, chorizos, cimos, o sea, un cocido como é debido. E unha sopiña de cocido que vai moi ben, con cocido. O polvo é inherente á gastronomía de Lugo.
tanto como a retranca. En Lugo, por San Froilán, comemos o pulpo e despois botamos o polvo. Tampouco te pases. O outono está ás portas, polo que toca preparar as casas pro frío. A limpeza e o mantemento das cociñas e das caldeiras é fundamental por seguridade, pero tamén para que rendan máis. Acordámonos de Santa Bárbara cando trona e deles cando refresca. Facer unha limpieza, eu sempre recomendo primavera-verán, que están apagadas, non se utilizan e todo eso, porque agora, claro, a xente, cando vai encender, non lle encende, é que non a limpiei. Coas primeiras néboas, os encargados da limpeza e do mantemento de cociñas e caldeiras arrancan a temporada alta, tamén nas empresas de suministro. Un traballo moi estacional, dependemos moito de que faga frío. Empezamos a semana pasada, parecía que empezaba un pouquiño a moverse o tema, pero bueno. Dependen do tempo, pero tamén do prezo do combustible, que é moi variable. Tem xente que chama e di, oye, como está? Está moi caro, está moi barato, bueno, pois vou a esperar un pouco. Ahora mismo non está excesivamente caro. Un depósito de 1000 litros ronda algo menos de 900, 880 euros. Pero para forrar... hai que limpar. Por seguridade e tamén por rendemento. Se temos un hogar dunha caldeira, ben sea de leña, de gasoil ou de gas, aí vaise generando un residuo. Ese residuo vaise pegando no ferro da caldeira. O que generarse ese hollín, imaginemos que é 1 centímetro de hollín, a llama non vai incidir sobre o ferro para transferir o calor á agua e vaise perder calor que vai salir pola salida de gases. Mais alta será a temperatura de fumes e menos aproveitaremos a temperatura de combustión. As que máis manchan as cociñas de leña, que por certo agora provocan tamén máis sustos, e non é por casualidade. A limpieza calma para que as chimeneas tean sempre ben limpias e moitas delas arden por esa creosota, por o tema da madeira que ao metela moi verde, esa madeira vai quedando dentro a savia. Entón é a maneira de plantar lume. Ao comprar a leña en marzo e abril, xa están metendo dentro este ano e esa leña tiña que dar para o ano que ven. A limpeza anual rol dos 100 euros que ben nos vale un inverno quentiño e seguro. Ben, así rematamos. Quedan con Delia Rodríguez en Información do Tempo. Ola, moi boas. Derradeira fin de semana do verán, o astronómico, e no meteorolóxico ímolo notar, xa que despois do paso do sistema frontal que deixou precipitacións na primeira metade do sábado, chega o aire frío e non só traerá un descenso das temperaturas, senón tamén precipitacións. Vemos como a fronte xa rebasou prácticamente todo o territorio galego e como as nubes granuladas que veñen detrás, pois ese aire frío que non só traerá un descenso das temperaturas, senón tamén virán con algunha ca outra precipitación. Durante a tarde, pois xa teremos unha xornada marcada pola alternancia de nubes e claros, xa precipitacións moi residuais que vayan saindo por áreas do leste, todo isto con un vento do noroeste entre frouxo a carácter moderado. As temperaturas, os valores nas 7 principais cidades galegas vanse mover entre os 20 ata os 25 e mesmo teremos algunhas localidades que non chegarán a marcar nos termómetros ese rexistro de 20 graus. Son sobre todo puntos altos, áreas de montaña e tamén zonas do interior, como por exemplo en Vilalba, que quedará nos 18, ou igual que en Guitiriz, séguelle a Fonsagrada con ese mesmo rexistro, ou en Pedrafita do Cebreiro, en Lalín, no interior da provincia de Pontevedra, no Deza, 19 graus, tamén 19 graus en puntos do litoral atlántico, en áreas de Fisterra, cara ao norte, entre os 20 de Ortigueira e os 21 de Ribadeo, e a máxima prevista en Galicia hoxe en áreas do sureste, nesa comarca de Valdeorras, onde prevemos marcar no Barco 27 de máxima. Falamos de que o domingo, pois aínda teremos restos dese aire frío. Vemos como a borrasca vai ser movendo cara ao leste, empurrada por un anticiclón dos Azores que se coloca ao norte. Así e todo, forman un corredor dese vento de componente norte. Quere decir que por aí vai ir entrando o aire frío e as precipitacións asociadas a esa borrasca en esas áreas de Galicia máis setentrionais. Vemos como aínda na xornada do martes quedarían chubascos neses sectores, mentres que o anticiclón vai se posicionando sobre as Illas Británicas, deixándonos pois a súa influencia nos primeiros compases tamén do outono, que xa saben que entra o luns ás 8:19 hora peninsular. Vemos precisamente o medio prazo xornada de domingo. Aínda abriremos o día con moitas nubes, néboas no interior, e esas nubes aínda poden deixar algunhas precipitacións, sobre todo en áreas máis do norte. No resto acompañarán o sol sen grandes consecuencias e as temperaturas sí que van a ter a súa repercusión. O aire frío descenderán, será unha mañá bastante fresca, con valores mesmo por debaixo dos 10 graus en boa parte do centro de Galicia, en puntos altos, en áreas do litoral en torno aos 10 ata os 15. Vemos como durante a tarde teremos algúns chubascos
chubascos, aínda restos de esas precipitacións que vai ir achegando a borrasca nese movimento cara as zonas do leste. Precipitacións que afectarán máis a puntos do norte, porque contra máis estemos no sur en Galicia, si tenemos alternancia de nubes e claros, pero sen chuvieira xa. Tamén son pouco probables na marxe occidental, é dicir, nas comarcas como na Costa da Morte, puntos como Fisterra, puntos como Sallas, Usar, canto máis o sur nas Rías Baixas tamén, ambiente marcado polas nubes e claros, así e todo será unha xornada fresca con valores bastante tímidos, en torno aos 20 graus. Vemos como na xornada do luns reforza o anticiclón, pero aínda quedan restos de precipitación que afectará máis a zonas do norte. No resto, bastantes nubes e unha mañá aínda bastante fresca, temperaturas que volven descender. As máximas non van a mudar, malia que o ambiente cada vez estará máis claro. Vai a ir clarexando de sur cara a zonas do norte, aínda que as nubes, aínda nesas zonas, poderían deixar durante a tarde algunha ca outra precipitación. E chegaríamos á xornada do martes, que xa gañamos máis influencia anticiclónica. Néboas para abrir o día, moitas nubes ao norte, máis despexado ao sur, vento do leste que sopra de carácter frouxo, temperaturas que se manteñen, será unha mañá bastante fresca, polo tanto, e fíxese na tarde, porque a tarde será solleira, vento do nordés, un nordés que gañará intensidade especialmente en área destaca de bares, cara a zona das Sisargas, sobre todo durante a tarde e noite, e tenemos un ambiente pois xa máis anticiclónico neses primeiros compases, como decíamos, do outono, porque esa estación xa está chamando á porta.